Son Eugenia Conde Noguerol, son profesora do Departamento de Letras da Facultade de Filoloxía e tamén investigadora dentro do grupo Hispania. O que quixen reflectir nesta infografía foi como se usa a linguaxe inclusiva a partir dunha mostra grande de textos reais do español, que permite analizar a linguaxe máis espontánea que se percibe na actualidade en internet. Este primeiro gráfico permítenos ver a tendencia de uso dos termos femeninos frente aos masculinos asociados ás profesións e aos cargos. Pódese ver en violeta a tendencia á alza de termos femeninos como enxeñera, xuíza, emprendedora, doutora. A pesar desta tendencia á alza, un cómputo xeral de datos nos indica que os termos femeninos están moito menos utilizados cos termos masculinos. A táboa da parte inferior permítenos ver outras estrategias lingüísticas propias da linguaxe inclusiva diferenciadas por países. Se observamos o tamaño da letra que vai acorde coa frecuencia de uso, a maior tamaño, maior frecuencia de uso, podemos ver que Argentina lidera no uso de estrategias rupturistas ca norma académica, co uso da X, do E. En España hai unha tendencia á alza da presenza do desdoblamento, amigos e amigas, todos e todas, e tamén a presenza de outras estrategias lingüísticas máis innovadoras que suporían unha ruptura coa norma académica, como é o uso da arroba.